siguen abrindo prazas no concertado e nos las están eliminando no público, porque dis que son partidas diferentes. Queremos decir que non vimos aquí para traballar 2 horas de menos, ni moitísimo menos, senón porque nos están recortando o profesorado e iso vai en detrimento dos nenos, nada máis, non por nós, por eles. Senón un traballo peor distribuído, un traballo que non ten sentido, non ten ninguna lógica educativa e que non vai render en beneficio do alumnado, no? Que realmente é o máis importante. Son bastante educados os rapaces, sí, a verdade que teño sorte. Estou nun centro onde os rapaces e as rapazas. O conselleiro xa non sei a que centro foi, pero deixa bastante máis que desexar a súa educación. Sí. Porque no queremos que nos mienta la consellería, porque ya trabajamos suficientes horas y porque están engañando a la gente. Y encima, como ya tenemos fama de vagos, ahora piensan que estamos aquí porque protestamos por la de no permanencia, pero es mentira. Bueno, pues estábamos aquí porque creo que hay que dignificar la profesión, porque no nos merecemos el trato que se nos está dando, porque creo que padres y la sociedad deben conocer cuál es realmente nuestro objetivo, que no es trabajar menos, y bueno, pues porque abogamos por la enseñanza pública a tope, y nada de tantas ideas a la concertada. El que quiera de escuela privada, que la pague. Unha idea é que estamos aquí non porque nos aumenten as horas lectivas que o noso dar clase, sino porque nos quitan as horas que nos permiten dar a clase, non por outra cousa, que é moi importante facer esa salvedad. Penso que é importante que todo o mundo coñeza a situación, e que veña, e que apoie. Estou nun colexio este ano con moi poucos medios, donde suprimiron unha plaza de AL, acabo de chegar, non hai medidas de seguridade, non hai un ordenador portátil porque non hai medidas de seguridade e ali roubaronos, e todo o esforzo e todos os apoios que podamos recibir son necesarios, por lo tanto non se pode escatimar e ter a xente como, non sei, mendigando as cousas. Con todas estas medidas que se están a tomar non se trata só dun recorte económico ou de un recorte ou de un aumento de horas, sino trátase de un recorte da nosa dignidade como profesionais e como persoas, e que socialmente non estamos considerados e políticamente menos. Isto está preparado para que non haxe negociación. Se quixera que houbera negociación, non se presentaban as cousas. A prensa primeiro, a prensa neste país que non é nada crítica, porque o que lle presenta a Consellería xa sai como titulares na Voz de Galicia, como é algo que xa non ten remedio, que xa se vai a consolidar, e despois, cando empezan as negociacións, xa non son reais, porque xa está todo, xa digamos que hai un punto do que non se vai pasar, entonces non hai negociación posible. Bueno, eu veño aquí a manifestarme porque isto xa me parece un cachondeo, o sea, verdadeiramente hai que vir a manifestarse porque a verdade é que somos bastantes, pero é que o mellor non vale para nada porque estamos chegando a unha ditadura, pero de todas maneiras hai que vir porque nos baixan o soldo, nos suben os horarios, nos dan funcións que non nos incumben e que verdadeiramente é denigrante e creo que hai que ir a folga. Home, estamos aquí porque, bueno, estamos vendo que hai un ataque clarísima contra o ensino público e evidentemente non se fai o mismo co ensino privado, non? Creemos que é unha situación que hai que correxir porque non pode ser, están engañando a todo o mundo dicindo que con menos diñeiro que fan máis do que fan e é imposible. Se eu teño 1000 euros podo ter unha capacidade de gasto ou de consumo, e se teño 800 non podo facer o mismo. Se hai menos profesores e hai menos cartos para o ensino público, evidentemente non pode haber o mesmo nivel de calidade, nin de ratios de alumno por profesor, nin de aulas, ni nada. Esta reducción o sea, ampliación de horario, o que significa é reducción de profesorado interino e sustituto, se se pretende mellorar unha calidade de enseñanza con recorte de profesorado, que alguén me explique como eso é factible, é posible, é totalmente inviable. Despois temos o caso das oposicións, por exemplo, este ano, con queixas e con tipo de con baixas notas por diferentes motivos, e parece ser que os tribunais se dedicaron este ano a repartir as plazas por tribunal
a libre albedrío, sin que os opositores superan realmente o motivo. Home, vai haber proxectos que se van ver afectados porque non poderemos dedicarlle o tempo que lle dedicábamos outros anos, eso xa de entrada. Despois, o feito de ter que atender a outros servicios como é o transporte nos vai obligar a modificar horarios, a modificar outras condicións e outros, os proxectos estos que dicimos e a marcha xeral do centro. O ensino público foi o que permitiu aos fillos de clases traballadoras, de familias traballadoras e humildes, acceder a unha educación superior e acceder a postos de traballo e a unha promoción social, a mellorar socialmente, non? Neste momento está sendo cuestionado totalmente, é dicir, directamente está habendo un trasvase de fondos, directamente o que se lle quita ao ensino público desplazas a centros privados, nalgúns casos centros privados ademais cunha ideoloxía moi integrista, realmente moi extremista, e logo, por outro lado, que está habendo sobre todo un dano moi grande ao ensino público porque estás a desprestixiar aos profesores. Os profesores moitas veces foron considerados enemigos, pero bueno, sempre foron en épocas nefastas da historia da humanidade, da historia da Europa. En principio, os profesores son unha institución que son un instrumento do Estado para integrar para os nenos na sociedade, precisamente para construir sociedade. Pareceme o peor que pode ocorrer, que se desprestixia aos profesores.